Cando este todo o mundo listo, empezo. Pode empezar? Sí, bueno, pois moi bons días. Hoxe rematamos un poquinho antes, empezamos un poquinho antes do habitual, porque, como saben, hoxe está a súa Majestade o Rei na provincia de Pontevedra, no foro de Atosa, e, por lo tanto, a hora chegada ás 2:15, e ali, por suposto, pois, estarei para recibilo, por iso digo tamén, por os tempos da rolda de prensa, eu intentarei asustarme o máximo posible, pido aí tamén, nese aspecto, comprensión tamén respecto á hora de finalización. Por tanto, empezamos cos temas acordados no día de hoxe, no Consello da Xunta de Galicia, empezando por un tema de moita trascendencia, relativo a un asunto que tamén ten por si mesmo, tuvo sempre, o coñecen de anteriores comparecencias derivadas de acordos de Consello da Xunta que se tomaban sobre o particular. Estou falando do Polo Aeroespacial de Rozas, en Lugo, donde buscamos impulsar, un proxecto que xa leva tempo, impulsar a investigación e a implantación de empresas deste sector pusante con moitísimo futuro, o sector aeroespacial en Galicia. Por lo tanto, o Consello hoxe adoptou un acordo moi importante que foi autorizar os 3 primeiros socios estratégicos deste polo aeroespacial na proxección, no plan de actuación 2001-2025. Son 3 compañías internacionais de reconocida trayectoria en todo o que ten que ver co desenvolvemento do sector espacial. Son Airbus, Babcock e Telespacio. É unha alianza que se fai entre unha alianza público-privada entre a Xunta de Galicia e estas 3 empresas, un investimento total, agora o desglosarei sucintamente, de 283 millóns de euros, insisto, entre fondos públicos e privados, e unha creación, de aquí ao ano 2026, de 400 postos de traballo. Cos acordos que hoxe autorizamos a asinar con estas 3 compañías, se van a impulsar 40 proxectos de I+D no eido dos sistemas non tripulados. Este era, como saben, a finalidade, a actividade principal que se pretende desenvolver no Polo Aeroespacial de Rozas e, polo tanto, facía falta esta primeira incorporación. A fórmula que se elixiu foi a colaboración público-privada a través da compra pública precomercial, é unha figura dentro da modalidade de colaboración público-privada e que o que vai permitir é que a Xunta, coa súa aportación, apoia a investigación e desenvolvemento por estas empresas de solución e produtos innovadores en materia aeroespacial antes de sair ao mercado e, a cambio, somos os primeiros clientes destas empresas e, polo tanto, podemos usar esas innovacións para mellorar a eficiencia dos nosos servizos públicos despois das adaptacións que haxa que facer para que sexan eficaces e sirvan para os cometidos que desenvolve a Xunta de Galicia. En que áreas van a traballar estes 3 socios estratégicos? Pois empiezo por Airbus, que vai facer a mitad dos proxectos, decía que son 40, Airbus va a desenvolver 20, o investimento total van ser 242 millóns, sin ninguna dúbida a colaboración público-privada máis importante, decía que o total son 283, deses 283, 242 irán os 20 proxectos que vai desenvolver Airbus. Deses 242, que son estes 20 proxectos, 213 son aportados pola empresa Airbus, é dicir, son investimento privado. E os outros 29 son fondos da Xunta de Galicia, é dicir, a maior parte, 242, insisto, 213 aporta os Airbus e os outros 29 a Xunta de Galicia. E a creación de postos de traballo, 168 postos de traballo. Bueno, iremos detallando todos os en que consisten estes 20 proxectos, pero é sobre todo sistemas de propulsión con reducido impacto ambiental, plataformas multioperacións en aparatos de voo non tripulados. Bueno, en definitiva, se poden imaginar moitas variables, pero todas en torno ao desenvolvemento do sector aeroespacial con estes 242 millóns de investimento para 20 proxectos. E a outra alianza era coas outras 2 empresas que mencionaba ao principio, a empresa Babcock e a empresa Telespacio. Son 2 empresas líderes en alta tecnoloxía aplicadas á defensa, aeronáutica, seguridade, transporte aéreo, e van traballar na creación de tecnoloxías para utilizar vehículos non tripulados, drons, na xestión, vixiancia e monitorización da biodiversidade.
O investimento vai ser 41 millóns de euros, dos cales, neste caso, 20 os poñen estas dúas empresas e 21 a Xunta de Galicia. Se van crear 236 empregos. Por lo tanto, un acordo importante que se empeza a desenvolver xa, que, insisto, supón un investimento de 283 millóns de euros, a maior parte desembolsado polo capital privado e creación de 400 empregos de aquí ao ano 2026. E isto é o primeiro acordo, non renunciamos e, por lo tanto, seguiremos e haberá novas incorporacións e novos aliados en proxectos de I+D a desenvolver no polo aeroespacial das Rozas. Cambiando de consellería de materia, en materia de emprego, o seu Consello da Xunta de Galicia deulle o visto bo un acordo, e mañán se publicará no Diario Oficial de Galicia, que supón darlle apoio da Xunta de Galicia, apoio dos recursos públicos da Comunidade Autónoma ás persoas que decidiron, máis ben, emprender un negocio no momento máis difícil, na época da pandemia. Se trata de axudar as que decidiron emprender a partir do 1 de xaneiro do ano 2020. Recordarán momentos moi difíciles, sobre todo os que viñeron nos meses seguintes, pero houbo xente que, incluso en momentos tan difíciles, decidiu emprender, decidiu arriscar o seu capital e, polo tanto, merecen e teñen, a través deste acordo que os aprobamos, a axuda da Xunta de Galicia. É un acordo para destinar preto de 3 millóns a un programa que se chama Sempre Emprendemento, dirixido a PEMES, autónomos e cooperativas. Por tanto, queremos cubrir os gastos propios de todo inicio de actividade, adquirir mobiliario, equipamento informático, reformar ou habilitar locais, facer melloras para a eficiencia enerxética. As achegas serán de 3.000 a 30.000 euros, cubrirán os gastos con efecto retroactivo dende o comenzo da actividade e xa digo que a convocatoria sairá mañana no Diario Oficial de Galicia e verá ata o 30 de outubro para poder solicitalos. Cambiando de materia, turismo, seguindo co desenvolvemento de proxectos turísticos sustentables en consonancia co magnífico ano turístico que Galicia está tendo, e ainda quedan 3 meses todavía, seguimos desenvolvendo convenios coas diferentes administracións con ese obxectivo da sustentabilidade turística. Hoxe aprobamos a suscripción dun convenio, a Axencia de Turismo de Galicia, nos dous casos por un lado, e esos dos convenios, un sería co Concello de Pontevedra e o outro coa Diputación de Pontevedra. Co Concello de Pontevedra serían 2 millóns de euros para continuar a vía verde do Salnés polo Concello de Pontevedra, conectar a cidade con parques forestais, creación de Pontevedra Capital Gastro, en definitiva, proxectos que designou o Concello de Pontevedra, se asinará este convenio con eles, se os poderán executar. E o mesmo, Diputación de Pontevedra, para un proxecto que se chama Condado Paradanta, unha terra entre ríos, 1,5 millón de euros. Bueno, ten varias actuacións, plan director no entorno do Castelo de Vilasobroso, crear un museo sobre a festa do Corpus en Pontareas, varios proxectos que desenvolverá a Diputación de Pontevedra, logo de asinar este convenio coa Xunta de Galicia, e que teñen un importe de 1,5 millóns de euros. Consellería do Mar agora, hemos visto bo a proposta de distribución das axudas ás pequenas e medianas empresas galegas que se adican á transformación dos produtos do mar. Son 19,5 millóns de euros estas axudas a distribuir entre este ano 2022 e o 2023 e que subvencionarán o 50% das melloras propostas que se aproban para as solicitudes de 47 PEMES. O que se financian son melloras nos procesos de transformación, adquisición de novos equipamentos, melloras en materia de eficiencia enerxética. E, xa digo, son 47, pero é certo que hai unha proposta que concentra unha parte moi importante deses 19,5 millóns de euros, que é a proposta de destinar 12 millóns de euros á empresa Conservas Cerqueira para a construción dunha nova planta en Rianxo. Planta dotada dos últimos avances tecnolóxicos, introducirá as novas liñas de produtos pensando xa no futuro, por suposto, absolutamente respetuosa coa contorna, e terá esa axuda de 12 millóns de euros para un total como mínimo de outro tanto, porque son as axudas ao 50%. A parte haberá, ata 19,5 millóns de euros, outros 46 beneficiarios. Non é o que aprobamos hoxe foi a proposta de distribución para este ano e o que ven, pero levamos dende 2016 con este tipo de convocatorias, xa se beneficiaron 330 pequenas e medianas empresas deste sector, en total casi 100 millóns de euros, 95 millóns de euros. Consellería de Medio Rural agora, o Consello da Xunta de Galicia deu visto bo a 3 novas concentracións, a aprobación de 3 novas zonas de concentración parcelaria. Recordarán que hai, creo que foron 2 consellos, 3 a
trouxéramos a proposta de outras 3 novas zonas onde se faría a concentración parcelaria. O que aprobamos hoxe foi facelas en 3 zonas que están nos concellos de Becerreá, de Petín e de Dozón. Bueno, non vou estenderme, só fixen cando trouxemos a acordo anterior sobre as ventaxas da concentración, que son coñecidas, mellora dos custos de explotación, se reducen, contribúe a paliar o abandono de terras, mellora as comunicacións entre fincas, bueno, en definitiva, beneficios coñecidos e que fixeron que, dende o ano 2009, o Goberno galego investira 118 millóns en diferentes procesos de reestruturación parcelaria. Os de estas 3 zonas que os aprobamos afectan a 1.700 hectáreas, que son as que se van concentrar en 3 concentracións, en máis de un millar de propietarios. Antes de que remate o ano, se decretarán, por acordo con Consello da Xunta de Galicia, ou esa é a previsión, 17 novas zonas de concentración parcelaria. Seguindo en medio rural, aprobamos tamén a resolución dunha orden de axudas para achegar cantidades económicas a aqueles que deciden plantar coníferas e frondosas en terreos forestais da Comunidade Autónoma de Galicia. Estou falando de piñeiros, de carballos, de castiñeiros, permiten este tipo de plantacións loitar contra o cambio climático, captan CO2 da atmósfera, frear tamén a expansión do eucalipto, unha xestión forestal moito máis sustentable e, ademais, os montes que se planten con estas frondosas teñen moito máis fácil obter a certificación forestal, o que lle permite acadar unha maior rendabilidade económica. O que aprobamos foi destinar 4,5 millóns de euros para 150 beneficiarios que van plantar estas especies en 2.500 hectáreas de terreos en Galicia. Hai que decir que máis dunha quinta parte destas axudas van destinadas á forestación en terreos que a día de hoxe están ocupados por eucalipto ou acacia negra, por lo tanto desaparecerían estas especies e se sustituirían por estas frondosas. Tamén, por darles un par de datos máis, o 88% das solicitudes aprobadas corresponden a comunidades de montes veciñais, son os propietarios dos terreos e, por último, distribución xeográfica, a provincia con máis axudas Ourense, 64, Pontevedra, 40, Lugo, 39 e A Coruña, 7, ata chegar a ese total de 150 axudas concedidas, 4,5 millóns de euros. Cambiando de Consellería de Educación, como adiantáramos hai uns días, o Consello autorizou ampliar un 50% as axudas de material escolar para o alumnado galego. 2,5 millóns de euros máis, o cal eleva estas axudas ata os 8 millóns de euros. Xa había máis de 90.000 alumnos en Galicia que recibiran a finais do curso pasado un bono de 50 euros para adquisición de material escolar, estritamente, isto non son libros e material escolar, e agora se engaden estes 25 euros máis. Non teñen que facer ningún trámite, simplemente unha vez que se haya publicado, se fará próximamente este acordo no DOCA, pois poderán recoller o bono no seu centro, igual que fixeron co anterior. Recordo quen poden ser os beneficiarios: alumnos de primaria e ESO, cusa renda per cápita familiar sexa igual ou inferior per cápita, estou falando a 6.000 euros, tamén todos os nenos tutelados pola Xunta ou cunha discapacidade superior ao 65%, con independencia da renda, tamén poderán ser beneficiarios. Son 7 de cada 10 alumnos galegos os que reciben algunha axuda, ou ben para libros de texto, para material escolar ou para adquisición de libros electrónicos. En total son 107 millóns de euros, juntando estas 3 axudas que asume a Xunta de Galicia e, polo tanto, se aforran as familias galegas, especialmente as de menor renda. Consellería de Facenda, o Consello da Xunta de Galicia aprobou a conta xeral da Comunidade Autónoma correspondente ao exercicio 2021, que amosa, e estes días creo que é especialmente importante, que a boa xestión económica, a boa xestión de recursos públicos permite seguir baixando impostos ao mesmo tempo que se manteñen as calidad e incluso pode aumentar a calidade dos servicios públicos. Por darlles algúns datos que avalan o que estou dicindo. O primeiro, decir que pechamos o ano 2021, un ano que aínda está marcado pola pandemia, con un déficit do 0,15%, a referencia, é dicir, o máximo posible era do 1%, por lo tanto, quedamos moi por debaixo dese límite ata 1%, o que podríamos ter chegado, foi a referencia que se deu, e tamén con a taxa de endeudamento, pois, creo que moi significativo, decir que é 7 puntos por debaixo da media das comunidades autónomas, que está en 25,9,
A taxa de endeudamento pechada, coa conta xeral aprobada hoxe, é do 18,5% en Galicia. Outro dato importante, seguimos sendo a comunidade que tarda menos en pagar os seus provedores, 15 días de media 15 días en Galicia frente aos 25 días de media do conxunto das comunidades autónomas, execución orzamentaria superior ao 95%, outro dato que reflexa o peche desta conta xeral, e, por último, por darlles outro dato máis, Galicia foi a comunidade autónoma líder en investimentos. O 22% deste orzamento cuya conta xeral acabamos de aprobar se adicou ao investimento. A media das comunidades autónomas é un 12%, é prácticamente o doble de investimentos en Galicia que na media das comunidades autónomas. Xa digo, son moitos datos a maiores, pero estes que estou dicindo o que permiten acreditar eso que esta semana cobra especial importancia. Reducir presión fiscal sin baixar ao nivel dos servizos públicos que soportan os impostos ou segredo unha boa xestión e unha boa administración do orzamento. E, por último, dous acordos relacionados con materias legais. Para unha lei que inicia a súa andaina, recordo, ademais, porque foi un acordo de Consello o calendario legislativo, que antes de que remate o ano se aprobarán polo Consello da Xunta de Galicia e entrarán no Parlamento 8 novas leis, incluída a última, que hoxe aprobou o proxecto da Lei do Xogo, é un proxecto de lei aprobado, pero antes deso, o Consello da Xunta de Galicia, que é o que lles quería falar agora, coñeceu o primeiro borrador, porque o acordo foi que inicie o período de consultas públicas, o primeiro borrador da Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia. Unha normativa que busca garantir o acceso á cultura de toda a poboación. Xa digo que hoxe coñecimos o primeiro borrador, comeza o período de consulta pública, pero, en todo caso, xa con este acordo nos convertimos na comunidade autónoma pioneira en unha lei deste tipo. Non hai ninguna outra comunidade autónoma con esta lei que o que busca é un impulso dunha cultura sen barreiras, con dous obxectivos fundamentais. O primeiro é permitir que toda a ciudadanía poida participar nas actividades culturais sin ningún tipo de limitación e facendo un especial fincapé en colectivos que ás veces quedan ao marxen do consumo cultural por dificultades de accesibilidade, por estar en risco de exclusión social. Isto é unha das cousas que intenta evitar esta lei e, ademais, favorecer o acceso a unha cultura sin barreiras, e iso empeza por rachar coa fenda digital, especialmente no rural, que moitas veces impide o consumo cultural, polo menos nas mesmas condicións que nas cidades. Por lo tanto, buscaremos que as administracións teñan en conta a estrutura territorial de Galicia para tamén planificar programacións culturais, é dicir, que non se centralicen en determinadas zonas, sino procurar, na medida do posible, espallar a produción cultural por todo o territorio, que chegue a todo o territorio, fomentar que, como decía antes, que colectivos que teñen por as circunstancias, por diversas circunstancias, máis dificultades a hora de formar parte da creación cultural que poidan ter acceso, formar parte. Isto pasa tamén por impulsar medidas tecnolóxicas que garanten o dereito das persoas con discapacidade a acceder á cultura. E, en definitiva, exixir outra das previsións da lei que todos os espacios de programación cultural teñan un plan de accesibilidade física e cognitiva. Xa digo, son algúns dos a grandes rasgos desta lei que, insisto, comeza a súa andaina agora, pero que nos vai situar neste campo, ou iso agardamos, nunha postura pioneira, non só polo contido da lei, sino polo rango que queremos dar, rango legal. Xa se están facendo cousas, é certo, por iso queremos sistematizalas nunha lei, dais exemplos do que busca esta lei, cal é o seu espírito, que buscamos coa cultura inclusiva, pois, por exemplo, o sistema de teatro do Centro Dramático Galego xa incluye lingua de signos, subtítulos, audiodescripción en todas as obras. Bueno, pois todo isto hai que expandilo a todas as manifestacións de creación cultural. Outro exemplo son as axudas que se dan dende a Xunta de Galicia aos concellos, dende algunhas diputacións, para mellorar infraestructuras culturais e que, por tanto, teñan condicións de accesibilidade, ou, por exemplo, un exemplo moi gráfico, todo o servicio de bibliotecas móviles que permite achegar este servicio a aqueles concellos que, polo seu tamaño, pola súa situación, polo que sexa, non dispoñen dunha biblioteca estable e, polo tanto, os seus veciños non teñen acceso a este tipo de servicios. Son un conxunto de medidas moi amplio que intentaremos plasmar en unha lei. Xa falamos bastante co sector, seguiremos falando. Para iso é tamén este período de consulta pública que se abre agora e agardamos facer unha lei que permita que a cultura sexa o máis accesible posible. E, por último, como les decía, segundo acordo de materia legal, o seu Consello da Xunta de Galicia, despois de
unha larga andaina, deulle o visto bo o proxecto de lei reguladora dos xogos de Galicia. A normativa anterior tiña xa moito tempo, máis de 30 anos, e, polo tanto, necesitaba, sen ninguna dúbida, unha adaptación aos tempos actuais. Cambiou a vida en xeral e cambiaron, dende logo, os hábitos de xogo, os modos de xogo, moitísimas materias relacionadas con todo o que ten que ver co xogo. Xogo presencial, insisto, saben que a Galicia non ten competencias, non ten prácticamente ninguna respecto do xogo online, pero sí respecto do xogo presencial, e é a materia que regula este proxecto de lei, que ao final o que busca é garantir unha práctica responsable do xogo, coidar, por suposto, é un objetivo fundamental ás persoas máis vulnerables, é un sector que necesita estar regulado e, polo tanto, é o que busca esta lei, e a nosa intención é que, despois de, xa digo, un proceso longo, creo que falado con todos os sectores interesados, tanto empresarios como asociacións, todo expertos, todo o mundo que teña algo, e alá máis tamén haberá ocasión na tramitación parlamentaria de recibir todas as aportacións a través dos grupos, e a nosa intención é que este en vigor no ano 2023 e que sexa unha nova regulación despois de tantos anos dunha regulación que, insisto, necesitaba ser actualizada. Pero para os seus detalles doi a palabra ao vicepresidente segundo, responsable do impulso e redacción definitiva desta lei. Moi bons días a todos e moitas grazas. Grazas, presidente. Pasaríades a contar un pouco o proxecto de lei que vimos de aprobar no Consello da Xunta. A verdade é que tiñamos unha lei antiga do ano 1985 que xa sufriu ata 25 modificacións nos últimos anos. E, lóxicamente, isto facía necesario que que tivésemos que adaptar esta lei, adaptar os tempos actuais, adaptala aos novos modelos de xogo e regular un xogo responsable. Neste intento, neste traballo, se fixo ao longo de bastante tempo con diálogo con todos os sectores implicados. Falouse, como non podía ser de outro xeito, coas empresas do sector, falouse coa Administración Autonómica e aos distintos departamentos da Administración Autonómica que poden ter algo que ver nas ludopatías, no xogo, en fin, todo o que poida estar relacionado co sector. Falouse coa universidade, con distintos expertos de distintas universidades, e tamén, como non podía faltar, as asociacións de loita contra a ludopatía. Despois de ter falado con todos estes sectores, o texto que saiu de todos estes diálogos foi sometido aos informes preceptivos correspondentes. Foi sometido á Comisión de Xogo, en Galicia, foi sometido a un informe do Consello Económico e Social, foi sometido a un informe da Comisión da Competencia, foi sometido tamén a un informe da FEGAM, a Asesoría Xurídica da Xunta, por suposto, a Comisión Interdepartamental do Goberno de España e, lóxicamente, tamén a Unión Europea. Este texto presenta algunhas novidades que intentarei resumirllas a continuación. En primeiro lugar, hai unha limitación de establecementos adicados ao xogo en Galicia. Quedan limitados a 2 casinos e 2 salas adicionais, 12 bingos, 118 salóns de xogo e 41 tendas de apostas. Existe tamén no proxecto de lei unha limitación nas máquinas de xogo nos establecementos de restauración e de ocio. Só se van a poder establecer 2 máquinas como máximo dos tipos seguintes. Do tipo A, que son as máquinas estas que seguro que viron en algunha ocasión que ten unha grúa e colle dun recipiente algún premio ou algo que este ali posto. As de tipo B, que son as tragaperras de toda a vida. As auxiliares de aposta, e tamén regulamos, aínda que non temos conciencia, sabemos que non existe ningún terminal a día de hoxe dos terminais físicos de xogo de ámbito estatal, que non hai, pero en previsión ao seu futuro desenvolvemento por parte
do sector, pois, lóxicamente, tamén van a aparecer regulados. Por lo tanto, de todo este tipo de máquinas, só existe a posibilidade de ter 2 máquinas nos locales de ocio e hostelería. Ademais, tamén se limitan o número máximo de máquinas que poden estar establecidas en Galicia. Así, as de máquinas auxiliares de apostas quedan limitadas a 3.600 máquinas en toda Galicia e as de tragaperras quedan limitadas a 12.000 máquinas en toda Galicia. Todas as autorizacións de apertura de novos establecementos e de instalación de máquinas van a ter unha vida útil ou unha vixencia, mellor dito, de 15 anos. E vai haber unha obrigatoriedade de control de acceso a todos os locais de xogo para que non entren menores. Ademais, nos locais de hostelería, as máquinas de apostas van a ter que ter un dispositivo para que non poda ser utilizada por menores de idade. É dicir, que cando alguén quere utilizala vai a ter que pedir permiso a hosteleiro para que lle habilite a máquina e poida xogar. Outra das novidades é a prohibición de todo tipo de publicidade dos xogos de competencia autonómica na radio e televisión pública de Galicia. Isto é un paso máis no que a día de hoxe creemos que tamén é necesario avanzar. E tamén levamos outra das medidas das que se ten falado moito en relación a este tema, que era o aumento das distancias. Vamos a establecer un mínimo de 300 metros medidos radialmente respecto aos centros de ensino a menores, centros de rehabilitación de persoas xogadoras patolóxicas e de outros establecementos de xogo. Son 300 metros medidos radial, saben vostedes que a toda agora en outros sitios hai unha medición que é peatonal, polo tanto, posibilitaba que algúns centros pudesen estar máis cerca. Ahora establecemos en 300 metros de maneira radial. Vamos a establecer tamén unha prohibición de conceder préstamos calquera outra modalidade de crédito, bonificacións, partidas gratuitas ou elementos que poidan cambiar por diñeiro as persoas usuarias de xogos. E vamos a levar a cabo a creación do Observatorio Galego do Xogo, como un órgano colexiado encargado do estudo, avaliación e seguimento das políticas do xogo. Neste proxecto de lei tamén incluímos, como non poder ser outro xeito, as sancións previstas en caso de que se detecten incumprimentos. Van a estar reguladas entre 100 euros e 100.000 euros, segundo se trate de casos graves ou moi graves, pero é certo que a sanción pode chegar ata os 600.000 euros se hai determinados, situacións que son máis agravantes da sanción e, por tanto, permiten poder chegar a ese límite de 600.000 euros. Ademais, poderánse tomar medidas como a suspensión da autorización da actividade, da explotación de máquinas de xogo, o peche de establecemento, incluso, ou a inhabilitación temporal ou incautación das máquinas. Todo isto, o facemos dende unha implicación para buscar un xogo responsable, implicación en actividades de prevención da ludopatía dirixidas á poboación en xeral, pero con especial atención aos sectores máis vulnerables. Estamos en contacto tamén, como non podía ser de outro xeito, e pronto verá a luz a Lei de Prevención de Adicciones que está preparando a Consellería de Sanidade e que me din que antes de final de ano estará colgada no portal de transparencia, pero a día de hoxe a Consellería xa ven desempeñando dende hai tempo accións encaminadas a ese xogo responsable con entidades, temos convenios, relación de hai moitos anos con entidades como a Galure ou a Gaja que intentan, lóxicamente, eliminar todos estes comportamentos de ludopatía co que estamos traballando intensamente dende hai tempo. Este proxecto de lei, como lles digo, foi aprobado hoxe e o remitimos inmediatamente ao Parlamento de Galicia para iniciar a súa tramitación parlamentaria. Si teñen algunha dúda e llas podo contestar, pois intentarei sobre este asunto. Sí, eu queria trasladarlle algunhas cuestións. En canto a limitación de establecementos, gustaríame saber se en Galicia xa hai o número que dixo ou é posible autorizar algún máis. Vou ya facendo unha a unha, vale, vamos contestando, porque son varias. Son varias, vale. Sí. Veña, pois a primeira. Efectivamente, en Galicia foi cerrado o número de establecementos no ano 2019 por un decreto aprobado pola Xunta de Galicia e a día de hoxe hai algunha disponibilidade, é dicir, algún establecemento que se podería abrir. En concreto, podería abrirse unha sala adicional aos bingos, hai 2 licencias disponibles de bingos, 4 licencias disponibles de salóns de xogo e 3 licencias disponibles de tendas de apostas, en concreto. Iso é a disponibilidade que existe a día de hoxe.
coa lei, unha vez que se aprobe a lei. Sí, podría chegar a aumentar estas cantidades de establecementos que eu lle dixen. Vale, en canto aos establecementos que xa están en funcionamento e non cumplan a normativa da distancia, terían que cerrar, é dicir, ten carácter retroactivo esta lei? Non, cando a lei entre en vigor, os establecementos que xa teñen autorización, lóxicamente, teñen unha duración de esa autorización durante 15 anos. Si queren facer un cambio de ubicación, teñen, lóxicamente, que respetarse a distancia, pero durante a vixencia da súa autorización poden estar onde estaban. Unha última cuestión, se unha persoa menor de idade entra nunha sala de xogos ou está xogando, a que multa se enfrenta ese local que permitiu que ese rapaz utilice, porque falou de sancións entre 100 euros e ata 600.000, cal sería a sanción a que se enfrentarían se permiten que... Esa é unha das situacións que esperamos que non se produzan, non? Porque o que establecemos nesta ocasión é unha limitación para a entrada de menores nos salos de xogos. É dicir, todos os salos de xogo teñen que ter os mecanismos necesarios para prohibir a entrada. Non se podería permitir a entrada a un menor, haberá que pedir o carné de identidade e non se podería entrar. En caso de que hai algunha, a pesar de todas as limitacións que se establecen, pode haber algunha situación na que se estableza un expediente e unha sanción? Evidentemente. Os locais teñen que respostar por ese incumprimento os que están obligados. Nada máis. Moitas grazas. ¿Qué tal, presidente? Hola, ¿qué tal? Volvemos con fiscalidad. Le pido una valoración, por favor. El Gobierno ha anunciado, tras un pacto entre PSOE y Podemos, una bajada de la presión fiscal para las rentas más bajas y la creación de un impuesto a las grandes fortunas que afecta a riquezas netas superiores a los 3 millones de euros. ¿Qué le parece? Bueno, la verdad es que al acabar mi primera intervención es cuando me he enterado de esa medida del Gobierno, por lo tanto no puedo decir mucho más que el anuncio y lo que usted acaba de repetir. Hay una conclusión clara. El Gobierno, el esquema es siempre el mismo. El Partido Popular propone una medida, el Gobierno la demoniza, dice que en ningún caso, que es absolutamente improcedente, que jamás, y acto seguido resulta que toma esas medidas. Hasta hace una hora, bajar impuestos, según el Gobierno de España, era algo absolutamente inconveniente, que ponía en gravísimo riesgo la prestación de servicios públicos y, por lo tanto, no debería ser tolerada. Yo creo que me alegro, bajar impuestos es bueno y, por lo tanto, si ha entrado en razón el Gobierno de España respecto a la bajada de impuestos, pues ha hecho bien. Lo lamentable es que siempre tengamos que ver cómo este esquema se repite. Primero una propuesta, primero la negación absoluta de que eso se va a hacer y, al final, derivada probablemente de las circunstancias y de que las comunidades autónomas de todos los colores políticos, y eso es perfectamente conocido lo que ha sucedido estos días, en el uso de sus capacidades hacen exactamente lo contrario de lo que dice el Gobierno que hay que hacer. Al final el Gobierno, una vez más, se acaba rectificando a sí mismo y toma la medida de bajar impuestos, cosa que celebro. Respecto a la decisión de establecer nuevos impuestos, bueno, saben cuál es mi postura. Es mucho mejor bajar los impuestos que subir impuestos o crear nuevos impuestos, con independencia del que sea. No conozco, es verdad que lo llevaba anunciando el Gobierno durante un tiempo, veremos si al final, ya digo que hay que tomar con mucha prevención las afirmaciones del Gobierno, tanto sobre lo que va a hacer, sobre lo que no y también sobre lo que no va a hacer, y por lo tanto vamos a conocerlo un poco más para hacer otra valoración. Pero en la parte de bajar impuestos me alegro por fin de que haya rectificado. Lo malo es que siempre tenemos que ver todo este sainete, si me permiten, de decir primero que no, bajo ningún concepto, y luego al final decir que sí. Sí, esta mañá a vicepresidenta do Goberno, Yolanda Díaz, dixo que van a registrar unha iniciativa no Congreso para abogar pola armonización fiscal despois da carreira na que están inmersas varias comunidades autónomas, entre as Galicia, por ver quen baixa máis os impostos aos seus cidadáns. Quería saber que lle parece isto.
Tamén quería saber se mantivo algún contacto nos últimos días ou ben con representantes do Goberno Central ou ben con representantes de Europa polo veto á pesca de fondo, porque quedan apenas días para que entre en vigor ese veto e se cree que hai algunha marxe para evitar que a flota, parte da flota galega, acabe amarrada a partir do día 9. E unha última cuestión, porque onte soubemos cal é a subida salarial que propón o Goberno para os funcionarios, en que medida vai a condicionar a elaboración dos presupostos da Xunta que están en plena tramitación, si é a subida que vostedes agardaban. Sí, bueno, a primeira, pois efectivamente, que isto que é unha mostra do que está pasando nun momento en que tiña que haber un goberno unido, un goberno que actuara, se pode acertar ou pode errar, pero terá que ter un criterio. Despois de que un ministro falara da armonización, de que inmediatamente fora desautorizado, empezando pola ministra de Facenda e por outros ministros, ahora resulta que toda unha vicepresidenta do goberno volve outra vez a decir aquelo polo que foi desautorizado o ministro do goberno. Isto, ao final ninguén entende nada ou se entende todo. En momentos, insisto, en que había que ter as cousas moi claras, o Goberno Central non as ten claras en absoluto. Rectificación sobre rectificación, enmenda a sí mesmos sobre enmenda a sí mesmos, e isto é o que hai. Esta é a primeira valoración. E a segunda, bueno, a miña opinión persoal, a opinión máis ben do Goberno da Xunta de Galicia é o que vimos dicindo no principio. Temos a nosa propia senda fiscal. Nós non empezamos a baixar impostos hai unha semana. Algúnas das baixadas que se van a aplicar agora, saben vostedes perfectamente, foron anunciadas hai meses. E levamos anos baixando impostos, 450 euros de aforro medio para os galegos nas baixadas dos últimos anos. Por lo tanto, quere decir que temos a nosa propia senda, que aplicamos con sentidiño, tendo en conta que hai que manter os servizos públicos por enriba de todo, e que, polo tanto, reivindicamos a nosa capacidade para tomar ese tipo de decisións, e, sobre todo, que fale de armonización. Un goberno que nin siquiera ten claro se hai que armonizar ou non, pois, en fin, que di que non hai que baixar impostos, os 10 días resulta que sí que os baixa, en fin, se estos son os que teñen que adicarse a meter algo de coordinación aí, aviados vamos. En todo caso, insisto en que as comunidades autónomas debemos ter a nosa capacidade fiscal, está recoñecida na Constitución e creo que Galicia exerce con sentidiño e respetando os servizos públicos e eu, dende logo, reivindico a capacidade para poder seguir facendo. A segunda pregunta, é certo que van pasando os días e é moi preocupante que pasen os días. Creo que agora mesmo o que é urxente, moi urxente saber xa é se o Goberno de España, o Reino de España, vai presentar o recurso. Eu entendo que sí, e eses días que nos pediu o ministro Planas para presentar un bo recurso, entendimos, o decía na rolda de prensa do Consello da semana pasada, entendimos e entendemos que son necesarios eses días, pero tamén todo o mundo entende que o tempo vai pasando e, por tanto, ese anuncio se ten que producir xa e sin ninguna dúbida e agardo que así se produza. Ao contrario, sería moi difícil, por non decir imposible de entender, porque había que hai agora mesmo unida á presión política e a búsqueda de alianzas, que é o que estamos facendo. Mañán mesmo a conselleira do Mar, Rosa Quintana, vai ter unha reunión co resto de comunidades autónomas afectadas para facer esa fronte común de apoio ao Reino de España, que ten que presentar o recurso, e facer tamén a presión diante das institucións europeas, e que a ninguén lle queda ninguna dúbida que se o Goberno de España non o quixera facer, dende logo Galicia o faría e intentaría que outros a fixeran con nós, pero queremos actuar coordinadamente. Isto non se trata de facer cada unha a guerra pola súa conta, porque probablemente iso conduciría ao fracaso, que hai que actuar unidos e con unha sola voz, e quen ten que encabezar todo isto é o Reino de España, que é quen ten a primeira interlocución, a directa, quen ten legitimación para plantexar o recurso, todas esas cousas que todos coñecemos e que necesitan, é certo, que detrás esteamos todos respaldando como estamos. Por lo tanto, eu agardo que, xa digo, que se presente o recurso, que se anuncie de posición canto antes, que o Goberno de España dispoña de todos nós e esa labor de coordinarse entre comunidades autónomas xa estamos facendo para facer máis forza diante das institucións europeas, e se iso non fora así, pois o que xa dixemos, presentaríamos o recurso dende a Xunta de Galicia e buscaríamos esa interlocución directa dende a Xunta de Galicia, pero eu creo que o normal, o lóxico e, sobre todo, o eficaz nestes momentos sería facelo como lles acabo de decir, a través do Goberno do noso país e todos xuntos. Respecto da terceira pregunta, era, perdón? Sí, sobre a subida
Sí, bueno, en fin, non deixa de ser un anuncio. Eu decía outro día na comparecencia parlamentaria que había unha parte do incremento orzamentario para tiñamos previsto dese teito de gasto para o ano 2023 que había que reservalo para esta cantidade. O voceiro do Partido Socialista lle parecía, lle chamaba a atención ata que o dixera, pero que é unha realidade, unha cantidade importante que condiciona os orzamentos e que, por suposto, a Xunta de Galicia ten que atender a retribución dos nosos empregados públicos e, por eso, necesitamos saber cal vai ser esa cantidade e nos gustaría ser escoitados. Mire, no mes de marzo o Goberno falou dun pacto de rendas, que incluiría tamén, polo tanto, a retribución dos empregados públicos. Foi, como tantos, un anuncio propagandístico que despois non tivo máis recorrido, pasaron os meses, non se fixo absolutamente nada, e agora que o tempo apremia, e despois de reclamar, por certo, no Consello de Política Fiscal e Financeira, no último que se celebrou, o Consello de Facenda, preguntou por este tema, dixo que sería bo facer unha reunión monográfica, dado que a decisión que finalmente se tome nos afecta a todos, escoitar as comunidades autónomas, escoitar as particularidades que temos, o tipo de persoal o cal teñen que atender esas retribucións, pois nada deso se ten feito. O último que coñecemos é esta proposta, que tampouco sabemos se é un globo sonda, non sabemos en que vai quedar, porque non sabemos como foi negociado. Bueno, pois estaremos moi atentos, e nos gustaría moito que o Goberno Central escoitar as comunidades autónomas, que seguro que tiñamos moitas cousas que decirlle para fixar finalmente estas retribucións. Estamos de acordo, por suposto, xa o decía, esa reserva a que me refería outro día na comparecencia orzamentaria é a mellor mostra de que somos conscientes de que ten que haber unha subida e ten que haber recursos orzamentarios para respaldar esa subida. Agora, cal se esa cuantía e como se negocie, bueno, por ahora só coñecemos un anuncio xa moi tardío do Goberno, que non sabemos ata que punto é consistente, como está falado, que ten en conta, como sempre, e se vai volver a ser rectificado por eles mesmos. Non sabemos nada e, por lo tanto, estaremos moi atentos porque é unha parte moi importante do orzamento da Xunta de Galicia. Sí, bos días, presidente. Quería unha valoración da Xunta de Galicia a ver como reciben dende a Administración Autonómica a aposta fundamental do Goberno portugués para pola alta velocidade ao Porto Vigo. Pois unha magnífica nova. É verdade que cando onte o primeiro ministro de Portugal o Porto, ademais, anunciou que esa era a súa senda, a súa intención, e ademais con prazos concretos, creo que estamos moi de noraboa, porque é certo que xa se apuntara como posibilidade, cando eu tive a ocasión de acompañar ao anterior presidente da Xunta de Galicia na visita o ano pasado, recordarán, a Portugal, falamos deste tema, e, bueno, vimos a súa boa disposición, pero facía falta confirmarlo e confirmarlo xa cos datos e coa firmeza coa que se fixou. Por tanto, creo que Galicia ten moitísimo que gañar. Certo que Portugal podía ter escollido outras opcións, pero escolleu a que creía que lle conviña máis e, dende logo, a que máis lle convén a Galicia. Por tanto, Portugal está cumplindo e agora o que é necesario que o faga tamén o Goberno de España, porque hai unha parte aí de obra importante, non tan importante como a obra que vai facer Portugal, pero sí que hai que facela e está sin facer, esa leva moito retraso. E non será por non telo avisado e por non telo pedido. Foi un dos documentos que lle deixei ao presidente Pedro Sánchez na visita na audiencia que tivemos na Moncloa a finales de suyo, un dos asuntos. Tivemos ocasión de falar, é certo que non con tanta extensión como outros asuntos, pero sí que o tocamos nun momento. Díxenlle que lle deixaba a documentación e, bueno, dixo que a trasladaría o Ministerio competente. Aí quedou a cousa. Eu, logo, agardo que se dean conta de que despois desta aposta clara que fai Portugal, o Goberno de España, que ten que facer un esforzo moito menor, o faga. Non se entendeu outra cousa, e máis é que ten que empezar a facer xa esa saída sur que está tantas veces prometida pero non executada. Agora, a mí me gustaría escoitar coa mesma concreción co que onte falou o primeiro ministro de Portugal, escoitar o meu presidente, a Pedro Sánchez, falar coa mesma concreción deste asunto. Espero que o faga e que o faga pronto. Hai unha cimeira, ademais, en poucos días, tería que ser, entendo eu, dende logo a Galicia interesa que sexa o tema central que falen Portugal e o Reino de España nesa cimeira. Sí, sobre política fiscal tamén, bota en falta baixada do IVA nos produtos básicos por parte do Goberno Central? Sí, claro que a boto en falta, porque é unha medida que, dende logo, sería moi ben acollida e que tería efectos moi beneficiosos. Bueno, non sei que dicirlle, se van tomar ou non, por ahora o esquema é o mesmo. Cando foi proposta polo presidente do Partido Popular,
recollendo, ademais, moitas voces que tamén o propoñen, recollendo, ademais, consideracións que fixo moitas veces tamén cando era presidente da Xunta de Galicia sobre a conveniencia de adoptar esta medida moito máis agora na situación económica na que están moitas familias. Por ahora a resposta do Goberno foi a mesma, decir, demonizar esa medida, decir que en ningún caso, que non tiña ningún sentido e que baixo ningún concepto. Bueno, foi o mesmo que dixeron de outras medidas que despois adoptaron. Espero que con esta fagan o mesmo. Volvo a facer a mesma pregunta. Por que hai que facer sempre este percorrido? Por que hai que dar esa sensación de inseguridade, de improvisación por parte do Goberno central, cando o máis fácil é adoptar propostas sensatas, nin sequera tiñan que esperar a que as propoñan os demais. Deberían sair do propio Goberno a adoptalas e beneficiar a moita xente. Bos días, presidente. Quería preguntarle se pode confirmar que o próximo día 10 vai comezar a vacunación dos maiores de 80 anos nos vacunódromos e tamén se a Xunta ten pensado se algún mecanismo para a xente que non poda ir por cuestións de mobilidades, vamos, se hai algún mecanismo de repesca. Sí, imos ver, a día de hoxe os datos facilitados polo Consello de Sanidade no Consello é que estamos no entorno do 50% dos vacinados en residencias. Por lo tanto, 50% do primeiro obxectivo cumprido con unha moi boa, ademais, acollida da doble vacunación, tamén da vacinación da gripe, según me traslada o Consello de Sanidade, e a previsión é rematar o día 7 a vacinación en residencias. Por lo tanto, a partir do día 8, empezar xa a vacinación das persoas de máis idade que non están en residencias, empezando polos maiores de 85 anos, que a previsión, se todo vai a este ritmo, me trasladan que debería ir, é que empece xa o día 8, e sí, supoño, de eso non podo dar unha resposta concreta, porque non lle preguntei concretamente isto ao Consello de Sanidade, pero seguro que teñen previsto e seguro que hai mecanismos que se arbitrarán para que ningunha persoa que se queira vacinar quede sin vacinarse. Moi ben, moitas gracias.